Pois facemos unha mezcla de estilos. Hai reggae, hai ska, hai rock, hai cumbias. En general, moi fiestero. Pois empezamos como con a jam session, empezamos a tocar aí despois de salir do traballo e a raíz desa jam session saliu a idea de formar o grupete e pouco a pouco fomos formando hasta chegar hasta hoxe. Xa levamos un disquillo e agora pa adiante. Bueno, o noso último traballo está recién sacado, fresquiño. Bueno, é un disco con 10 cortes, super chulo, moi marchoso, con acordes maiores, pero falamos de toda esa movida que está pasando hoxe en día. Tema de que os políticos rouban, os que non son políticos tamén rouban. Está toda a cousa fatal, e deso tratamos, o que pasa que os acordes maiores poñémolos porque as cancións teñen un punto de optimismo. Ese que nos fai falta para unirnos e salir adiante. Esa utopía que se necesita hoxe en día. Está cheo de... O disco está cheo de colaboracións. Botámoslle un montón de mans musicales, de notas, de sonidos diferentes, de efectos, que seguro que escoitaredes cando teñades o disquiño. E a verdad que foi feito con moito cariño e vale a pena escoitalo no coche ou nos auriculares ou onde querades. El panorama actual, pues desde, sabes, mi perspectiva y los años que llevo, o sea, lo poco que llevo en esto, parece que está bastante fastidiada. Muchos grupos, desde mi perspectiva, que son tributos, están un poco quemando a los otros grupos que estaban empezando con sus propios temas y tal, sabes, por decir algo. Y nada, en general ya veis, pocos festivales o tal, o sea, poco movimiento y hay que darle caña, que es lo que se intenta y poco a poco. Podemos contestar otro también. A eso. Contestar a alguien más, tío. Algo más de lo que dijo Tomás. Tú sabes de eso, joder. Vale, peinen. Bueno, sí, que chega un punto chega un punto no que ao final vese que as bandas tenden a sair moitas bandas que fan o mesmo, casi, ou algo moi parecido. Eso es una mierda de respuesta, no sé. Tío. Cuenta otra cosa, tío. No, a movida é que a industria, por exemplo, ahora o tema do CD e toda esa pesca, eso está un pouco perdido e tens que buscarte moito apoio social vía Facebook, Twenty e toda esa parafernalia, sacar os discos, non? Sacar a... Twenty, tú tienes Twenty aún, tío. Tú tienes Twenty. Merda, hostia. Por Dios. Joder, qué tío, Volve por outra. Twenty, flipa. No, o rollo é que en toda esta movida da industria e toda a pesca, pois está bastante jodida, e entonces hai que buscar maneiras de autofinanciarse, e como é o crowdfunding, por exemplo, e tamén tens que buscar solucións ou alternativas para salir para adiante, dunha maneira ou doutra, como aquí, por exemplo, o motivo deste vídeo, etcétera, eu que sei, por aí vai as cosas. A verdad que fai 10 anos traballabas moitísimo menos do que agora e cobrabas o triple ou o cuádruple do que agora. Agora somos como chinos na música. Temos que traballar un montonazo para sacar 4 pesos e malvivir deste negocio. E a verdad que a culpa tena moita xente, pero principalmente os peixes gordos. Esa xente que se non vende discos non se fai rica. E a verdad que o modelo cambiou moitísimo dende antes. Agora todo o mundo consume digital, inda que os grupos nos empeñemos en sacar o disco físicamente. Hai que enfocar como decía o meu compañero Pistón, hai que enfocar todo isto dunha maneira moi diferente. Penso que a única maneira de sair adiante hoxe en día é traballar máis que os demais, ter unha produción máis elevada que os demais, pero sobre todo penso que para chegar a xente, aínda que sea 3 ou 4, hai que poñerlle moito corazón e moitas ganas ao que fas.
Que algo tú, tío? No. Pois o que temos pensado é presentar este disco, seguir ensayando e madurando de cara ao directo, de intentar facer saltar máis a xente, que no CD estamos un pouco cohibidos. E eso, traballar, presentalo, que a xente nos escoite e lle encantemos, esa é a intención. E dar caña, leña, brasa. E dar caña, leña e brasa. Eso é. Eso é o noso lema. Caña, leña, brasa. Un grupo que me gusta moito, Tool, moi recomendable. E outro grupo así que vos podo dicir, Trombón Shorty, que estou escoitando agora. Trombón Shorty, creo que se dice así, non? Un grupo que está dando aí eso. A banda de Trombón Shorty. Eso é. Bueno, eu vos recomendo que escoitedes a Esquizofrenia, sen duda algún, é un grupo de punk que se formou no 2009, se desfixo no mesmo ano e volveuse a xuntar este ano, reeditamos a nosa primeira maqueta, que xa sacamos tamén a segunda, está aí no forno. E bueno, grupos nos que non toquei así a nivel galego tal, que tamén que poido recomendar, pois gustame moito os Puma Punku, os Unicornibot, os Guerrera, así de rock psicodélico, algo máis, os bons Unicornibot, eu os califico como jazz hardcore, ainda que hai xente que os chama de outra maneira, me gustan moito, verdad, o seu directo, e bueno, sí, cousiñas, o Salvation Army tamén, moi vos. Bueno, eu recomendo de por si escoitar moitísima música, sea quen sea, nin como se chame, nin moito máis cousas que se pode decir. Pero bueno, a miña tendencia actual ahora basease moito na música balcánica, non? Estou un pouco enganchado a Kusturica, a fanfarria Chiocardia, ese estilo de música eu creo que debería moi ben ao resto da humanidade tamén. Eu recomendo vos a todos encarecidamente que escoitedes a Gogol Bordelo, un grupo de punkis gitanos que se xuntaron en Nova York, que cada un da súa casa, o sea, un ucraniano, unha china, un ecuatoriano, etc. Son a hostia. Da Galiza gústame moito, por exemplo, tamén gústame moito o Unicornibot como a Neme, pero bueno, penso que hai un movimento fervente bastante grande do reggae en Galicia, en Galiza. Recomendo vos, en primeiro lugar, a Transylvanians, tamén a Natural Green, grupo de reggae de Ferrol moi bo. E como se chamaban os outros, que dixen que iba a mirar hoxe? E a Zamaramandi. Zamaramandi. E a Zamaramandi. Non te esquezas de Terbutalina, que eres fan número 1. Ah, perdón. Terbutalina, impresionantes, en directo, impresionantes. Eu, tirando un pouco pola casa, está enchantada Aliviao de Marrao, ampliando un pouco indo hasta Euskadi, está Vendetta, que están crecendo ahora bastante, están moi guapos, e despois en Italia está Talco, que está tendo aquí un gran éxito, e creo que é un grupo boísimo. A min personalmente gustame moito Lamu Voz, bueno, grupos de Lugo como que están ahora para min petando moito son Malia, Barbarian, Ocean's Garden, pouco máis, gustaríame que os indaguedes e tal, fixades eso. Caña, leña, brasa, non? Fica logo. Saludo a Galicia Ras. Saludos, hostia. Vamos.